Ao longo do país galego son innumerables as fragas, prados e recantos verdes que se ofrecen aos nosos ollos. Coa chegada do inverno, asistimos a un novo ciclo das estacións. E, sobre todo no outono, cando aparecen os cogumelos por todas partes, como se por arte de maxia tivesen saído da terra. É realmente a estación dos cogumelos por excelencia. Existe unha enorme variedade de cogumelos. Actualmente coñécense de maneira científica unhas 30.000 especies distintas. Por este motivo, só veremos algúns dos máis significativos, sexa polo seu valor culinario, ou pola súa perigosidade en caso de inxestión, co que este número se reducirá de xeito considerable. O fungo componse dunha parte subterránea chamada micelio e dunha parte externa e visible chamada carpóforo, que é o que vulgarmente se coñece co nome de cogumelo. Das esporas que caen á terra nacen uns filamentos parecidos a unhas raiciñas, chamados hifas. Estes entrecrúzanse entre sí formando o micelio. De cada un dos nós sairá un cogumelo que está formado por a volva, estuche membranoso que apreixa a base do pé de algunhas especies, o pé, soporte máis ou menos longo que parte do micelio e sostén o sombreiro, o anel, pedazo de membrana que unía a beira do sombreiro co pé para protexer as láminas. O sombreiro, parte superior do cogumelo recuberto por unha fina pel chamada cutícula. As láminas, especie de delgados tabiques verticais situados debaixo do sombreiro. Algunhas especies teñen tubos ou aguillóns en vez de láminas. As láminas poden ser libres, se non chegan a tocar o pé. Adherentes, se se soldan lixeiramente a el. Escotadas, se presentan unha pequena marca antes de chegar. Decorrentes, se esvaran cara abaixo ao longo do pé. As esporas son os corpúsculos reproductores. Aínda que son microscópicas, ao caer a millóns sobre un papel, permítennos observar a súa cor, que pode ser branca, negra, ocre ou rosada. O madeirudo, esqueiro, cogordo ou andoa ten tubos en vez de láminas. O seu pé soe ser ventrudo ao comezo, facéndose despois cilíndrico. Ten unha rede branca recubrindo, sobre todo pola súa parte superior. É moi aprezado como comestible. A súa carne ten un sabor que nos lembra a abelá ou a noz. A lingua de vaca, lingua de boi ou lingua de ovella ten aguillóns en lugar de láminas, os que aluden aos seus nomes vulgares.
Para consumilo, débense empregar os exemplares novos e someter a súa carne, lixeiramente amarga, a unha cocción prolongada, rexeitando os exemplares vellos. É, posiblemente, o cogumelo comestible que máis tarda en desaparecer dos nosos bosques coa chegada do inverno. O fungo dos cabaleiros, tamén chamado tortullo amarelo, ten a cor do sombreiro algo máis escura no mamelón central. Vólvese amarelado cara aos bordes. Soe ser viscoso, sobre todo se o tempo é húmido, empuxando ao saír a terra e o mofo que soe quedar pegado en riba, dificultando a súa visión. Chámase fungo dos cabaleiros porque se gardaba para os señores, mentres que os criados consumían boletus bovinus, que de peor calidade e se atopa na mesma época e nos mesmos lugares que o fungo dos cabaleiros. O fungo azul ou pé azul debe o seu nome a que a cor do sombreiro, das láminas, do pé e da carne é azul ou violeta. A súa carne ten un cheiro e un sabor perfumados. É recomendável cociñala con outros cogumelos. A rusula cianosanta ten un pé branco e groso que rompe como se fose un xiz. A cor do sombreiro é moi variável. A súa carne é doce, característica importante para distinguila das rusulas picantes. Se mordemos un anaco de rusula e non pica, é boa, se pica, é mala. O anaco cóspese a continuación. Isto soamente é válido para as rusulas e os lactarius. A sendeiriña ou ringlás aparece durante todo o ano, excepto no inverno, en carreiros ou prados formando ringleiras ou círculos chamados rodas de bruxas. Ten un pé elástico e flexible que non parte con facilidade ao retorcelo sobre sí mesmo. A súa carne ten sabor doce e cheiro agradável. Lembra o das améndoas amargas. A pesar do seu pequeno tamaño, é moi apreciado e pódese conservar seco, pois non apodrece. O cogumelo dos choupos atópase desde a primavera ao inverno nos tocos e troncos dos choupos principalmente. A súa carne, branca e compacta, ten olor e sabor agradáveis, aparecendo en grupos ás veces moi numerosos. Só se debe coller o sombreiro, pois o pé é demasiado fibroso. O fungo dos piñeiros, fungo da muña, níscalo, leitarego ou latouro aparece no outono en bosque de piñeiros exclusivamente, xa que medra en asociación simbiótica coas súas raíces. O seu pé é cilíndrico e oco. Se se corta, amosa dous círculos concéntricos.
o exterior alaranxado e o interior de cor branca. A súa carne é boa, sendo un dos cogumelos máis buscados. Ten un pigmento que se elimina polos ouriños e lles dá cor vermella. Isto pode producir algún susto a quen descoñeza esta peculiaridade do níscalo, que por outra parte é un excelente diurético. A cantarela, pan de cabra, caca fina, canarios, panchica, crista de galo, perrachica ou cagarrías, máis que láminas ten pregamentos de correntes de cor amarela de xema de ovo. Como seu nome indica, cibarius significa comestible, ten unha carne de agradable e doce sabor e un cheiro afroitado que nos lembra o albaricoque. As cantarelas pódense conservar enristrándoas nun fío forte e manténdoas separadas. Cando se vai a usar, introdúcense en auga ou en leite e volven recobrar a súa louzanía. A gran variedade de nomes que recibe este cogumelo, choupín, zarrota, cogordo, choumelo, frade, monxo, palote, pan de cóbrega, cachote, zarangallo ou patela de mel, fálanos claramente da grande aceptación que ten o seu consumo no noso país. Ademais de nos prados e terras de labor, sente unha especial predilección por aparecer debaixo das viñas. Ten un anel branco, corredío, que esvara ao longo do pé. É un excelente cogumelo comestible. A súa carne ten un lixeiro sabor a noz. O matacandil ou barbada ten unhas láminas brancas nun principio, que de seguida pasan a rosadas, para rematar sendo moi negras, volvéndose delicuescentes e dando unha tinta que se empregou antigamente para os documentos polo seu carácter indeleble. Convén comela axiña, porque as láminas madurecen rápido e vólvense negras ás poucas horas da súa recolección. Antes de que madurezan, a súa carne é moi agradável, cun sabor moi semellante ao da zarrota, aínda que un chisco máis delicado. A amanita de viño ten un sombreiro con coloración marrón avermellada recuberto de pequenos restos esbrancuxados de volva. Habitualmente, o seu pé atopámolos en volva, e a súa base roxea cando está picada polos insectos ou se corta. Non se pode comer crúa, xa que contén unha substancia hemolítica. Esta substancia destrúese ao cociñala a temperatura superior a 60 graus centígrados, pasando así a ser perfectamente comestible e moi aprezada. O cogumelo da morte ten a parte inferior do seu pé recuberto por unha volva branca, grande e membranosa, e un pouco máis arriba un anel tamén branco e membranoso non sempre presente. O sombreiro acostuma ter un certo ton verde oliva cunhas febriñas radiais. A intoxicación producida por este cogumelo vese agravada polo feito de non se presentaren síntomas rápidos, xa que o normal é que aparezan ás 10 ou 12 horas de ser consumido, cando a toxina xa pasou o sangue. A ingestión de 50 gramos de amanita faloides pode chegar a ser mortal. A amanita panterina ten o sombreiro pardacento e estriado nas beiras, con partículas brancas que proveñen dos restos da volva. Tanto a súa volva como o seu anel son brancos e perfectamente visíbeis. Ao contrario que o cogumelo da morte,
Os síntomas de intoxicación son moi rápidos, o cal é unha sorte, xa que deste xeito os propios vómitos eliminan o veleno, impedíndolle que chegue ao sangue. Actualmente considérase un cogumelo tóxico, moi perigoso, mais non mortal. O atolamoscas ou brincabois ten a volva, o anel e as láminas de cor branca. O sombreiro é vermello alaranxado ou avermellado, con restos da volva en forma de partículas brancas. A súa toxicidade non é excesiva. Produce trastornos gastrointestinais e nerviosos que poden chegar ao delirio e ás alucinacións. En certos povos primitivos europeos e asiáticos de rexións septentrionais tense usado este cogumelo para emborracharse e mesmo como afrodisíaco. O Hipholoma fasciculare atópase durante todo o ano en forma de acio sobre os tocos e raíces de toda clase de árbores. Ten láminas libres de cor amarela tirando a xofre. O sombreiro é pardo leonado no medio, volvéndose amarelado cara as beiras. É tóxico, produce cólicos, diarreas e suores. Baixo este nome englobaremos a todas as rusulas que non son comestibles debido ao seu sabor agre e picante. O pé soe ser branco, moitas veces con tintes violáceos. O sombreiro pode ter unha grande variedade de cores: violáceo, crema, amarelado, grisáceo, vermello. A súa carne é amarga e picante, o que a diferencia das rusulas comestíveis. Non se pode considerar realmente velenosa, senón simplemente responsable de trastornos gastrointestinais, carentes de gravidade. Non está de máis lembrar que o único xeito de diferenciar un cogumelo comestível doutro que non o é, consiste en saber exactamente de que cogumelo se trata. Isto quere dicir tamén que non existe absolutamente ningunha regra que de maneira xeral nos sirva para diferenciar os velenosos dos comestíveis. Así, vemos como esta vaca come rusulas picantes con auténtico prazer, sen que sinta a máis mínima molestia, o que evidencia que non é proba suficiente para nós. Por todo isto, se actuamos con prudencia e coñecemento, poderemos recoller cogumelos gozando de placenteiros paseos polas nosas fragas e admiralos nas múltiples feiras que desde hai anos se suceden por toda Galicia.